ceo. Ai, Dios mío, a chea de ingredientes que traemos hoxe. Moi bons días, familia. Que? Para o carro, xa te asustache. Xa te asustache, empezaste a mirar... Pero mira que cores, pero mira que bonito é todo. Isto é como cando tes un día así medio triste, empezas a poñer cousas por riba, pero así, ben coloridas, Un pouco de amarelo, un pouco de vermello, un pouco de verde, un pouco de aquí. E xa vai cambiando un pouco o semblante, un pouco... Iso tal, empezas a sorrir, empezas a dicir, bueno, ben malo será. Mira, os cores sempre arreglan toda a vida as historias, e os pratos tamén. E hoxe traio uns banh xeo, crepes vietnamitas, unhas filloas de toda a vida, pero feitas cunha fariña de arroz e con unha historia así ben crocante. E como non, como son bastante pois dado a facer comida de outros sitios que me gusta bastante, que de vez en cando, moito máis guiso, fagamos algo así, imos intentar ser o máis fieles posible, vale? Mira, vamos a empezar pois un pouco dicindo os ingredientes que hai, pero xa veres que son non cosa de outro mundo, Temos un pouco aquí de fariña de arroz. Temos tamén un pouco aquí de almidón de millo. Temos aquí un pouco de cúrcuma. Temos aquí un sashimi togarashi, que non é máis que uns flocos de chile con algo de laranxa, algunha semente de sésamo, historias así. Vale, ben aromático e mola moito. Sashimi togarashi, ollo, como ando. Mirad, aquí un pouco de azucre moreno. Temos aquí tamén un pouco desa ceboliña, dese verde que deixamos moitas veces, que a veces empregamos. Ainda que hoxe temos outra cosa que son uns allos tenros. Temos tamén por aquí un pouco de xenxibre. Temos unha lima. Temos chiles, temos allo. Aquí un feixe de ervas, neste caso coandro, alfábega e un pouco de hortelá. Todo eso xunto son no tomar eles e ainda toman máis, vale? Aquí, uns rabiños pequenos, vale, ben bonitos, que dan un toque crocante tamén, un pouco desas soias, deses brotes de soia, algo de lagostino, un chisco de ovo para facer a masa, e despois por aquí, ademais dos allos tenros, teño auga, teño leite de coco, teño un pouco de aceite de sésamo, algo de soia e un pouquichiño de vinagre de arroz. Aí estamos, banh xeo. Banh xeo, Lidia, bons días, como estás? Bons días, Iván. Que tal? Moi ben. Bueno, moi ben. Hoy sí que tes que estar contenta, Sí, esta receita das miñas. Ai, non, que vai. Mira, xa estaba preparado, pero é verdade, é unha cousa que non é por facerlle aí as beiras en nin historias nin a pelota. Por qué? Porque os vietnamitas toman todo con un montón de vexetais, pero con un montón de vexetais. É un viaxe que fixen fai pouco, e a verdade que me sorprendeu. E moitas veces cando ves pa aquí, pois podes que non teña alfábega morada, que se pode conseguir. Moi posiblemente non temos os lemongrass, a lima kafir. Pois hai cousas que ainda non puxen na receita que eles sempre lle meten. Pero con isto creo que nos achegamos bastante a ese tipo de comida internacional. Eu comín por primeira vez isto en Hanoi. E a verdade é que comín, estuve como 4 ou 5 días porque pois vin máis zona, pero comín 2 ou 3 veces en sitios diferentes. É verdade que lle ponen recheos de cada un o que lle dá a gana, porque hai tamén de cocho, de tal, pero a base desa crepe que é crocante, realmente banh xeo, de feito, a propia traducción é pastel chisporroteante. Por qué? Porque vai facendo así como uns olliños na masa e tal. Queda guai, queda guai. A min parece moitísimo unha filloa, pero claro, ca cúrcuma, con un pouco tal, pois ten un par de sabores máis. O máis importante desto é facer unha masa decente. E tamén unha cousa super importante neste tipo de cociñas é que hai que, pois meter moitas cousiñas para ir metendo dentro del. E sempre acompañar cunha salsiña que falen eles. Para eso, o que vou facer de primeiras é xa coller un cunquiño deste azucre. Aí vou coller algo de auga porque quero que se disolva un pouco e despois vamos a facer unha mestura. Así que xa verás, hoxe xa che digo eu, moi pouca auga, por certo, moi pouquiña, nada, un toqueciño, despois imos a regar, porque igual non preciso todo o azucre, pero eu directamente vou meter para disolver, vale? E despois un par de culleradas desto, senón a outro tiro, que non é máis que unha cullerada e pico. Vale, aquí, isto é moi grande para este cunco, así que imos cambiar e facemos isto. Veña, que ferva de contado un pouco, que se vaya derretindo e despois facemos unha salsa e xa veredes como. Vale, masa. Bueno, eu estaba a pensar, o primeiro de todo, fariña de arroz, almidón de millo, temos tamén un ovo, un pouco de auga que debe estar ben fresquiña, que está fresca, vale, neste caso, un chisco de leite de coco, vale, con isto tiñes máis ou menos, pero se queres dar un pouco de cor, que valería para calquera outra cousa, incluso unha filloa, pos un pouco desto, e tamén valería, un pouco de cúrcuma, evidentemente vai levar un ovo, así que o primeiro que vou facer é meter xa ese ovo por aquí.
Eu estaba pensando que Dime. esta receita é apta para xente con celiaquía, incluso con alerxia a proteína do leite ou ambas cousas que moitas Vale, veces, mira, pois non moitas había veces nin- van Claro, pois é xuntas. porque mira, porque leva leite de coco, é verdad? Que leite podría ser auga de coco, tal, que chamase leite pola cor, pero leite non é, evidentemente. E ten, evidentemente, a fariña, é verdad, e o almidón de millo e o de arroz, polo tanto, o gluten non ten nada que ver aí. Isto é importante é que saibamos na casa, porque que non nos saiba, a celiaquía non é unha intolerancia. Porque moitas veces cando unha persoa celíaca vai a comer fora, preguntan polo tema sen gluten, dinche, alerxia ou intolerancia? Pois que saibades que a celiaquía non é nin unha alerxia nin é unha intolerancia. Vale. É unha enfermidade autoinmune, multisistémica, quer dicir que Vale. non afecta só o tema digestivo, que moita xente pensa, bueno, se non teño síntomas digestivos, está todo ben. Estou No. increíble, non ten por que ser así. No. Teñen que levar unha dieta estrita sen gluten ata o punto de evitar a contaminación cruzada, que é o gran reto das Vale, persoas pero con espera celiaquía. un segundiño. Comenta que é a contaminación cruzada, que moitas veces falamos e despois non sabemos que é a contaminación cruzada realmente. Pois mira, se empregas un forno donde antes empregaches unha fariña sen gluten, ese forno pode estar contaminado. Un coitelo, A propia tixola. Unha tixola. Eu fago un bistec empanado con aceite. O aceite. O aceite, e despois ese aceite, inda que o coe, vale, emprego para outra historia, ten. Unha persoa con celiaquía non pode tomar un aceite onde foi cociñado unha croqueta, por exemplo. Eso é contaminación cruzada. E fixo moi ben, fala moi ben nesta cousa, porque cando vamos aos sitios ou cando estamos tal, eu teño un forno. E o forno meto a masa, por exemplo, dunha pizza con gluten directamente nunha pedra. E meto aí, se non teño unha pedra apropiada, outra na que só empregue a masa sen gluten, se poño e apoio, solo con apoiar, dirás ti, pero que quedou aí? Pouco. Pois ese pouco pode facer cousas, estranar, Claro. o que sexa... De feito, quería explicar un pouco a gravedade, porque parece que se non estamos a vomitar na mesa, parece que non pasou nada, non? Vale. Pero pensade que as persoas con celiaquía, calquer mínimo contacto con gluten, unha mínima cantidade pode estragar o revestimento do intestino, por donde Vale. absorbemos os nutrientes, Ajá. e pode causar danos de diferentes niveis, pero incluso a nivel cancro estamos falando, o sea, Vale. desenvolver outras enfermidades autoinmunes, que dicir, que aínda que non teñamos unha sintomatoloxía moi evidente, os danos que están producindo non os vemos. É que eu teño escoitado, isto parece moi interesante tamén, teño escoitado que non é simplemente ter gases, tal, No, dor de cabeza, dor de espalda, que non ten nada que ver co estómago, de repente, non, eso non pode ser o gluten. Sí, Que pois va. pode ser o gluten en xente celíaca. É multisistémica. De feito, en adultos dase máis os síntomas extradigestivos que os digestivos. Extra, Por exemplo, vale. problemas neurolóxicos, dores de cabeza, Dores de migrañas, claro. depresión, dores musculares, infertilidade... Bum. É dicir, O sea, un montón de cousas. Mira, isto xa está. Que fixemos aquí? Unha cousa, antes de nada que non gritar, que fixemos aquí? Pois derreter ese azuquiña, vale? Para que non este tal, e porque agora ter case un almíbar, que non é un almíbar porque temos que derreter máis, pero eu simplemente queiro un toque de azucre que eles sempre empregan, vale? Orientais, en xeral, que eles sempre empregan para contrarrestar esa soia, que teñen unhas soias moi potentes, esa lima cafirda que falamos, esas historias. Así que eu deixo isto aquí e o que vou facer é a movida esta da masa, vale? Teño ovo, puxen un pouquichiño de sal, vale? Podemos empezar xa a facer un pouco esta historia. Porque ao final, isto non é outra cousa que empezar a empregar un pouco esos líquidos. Temos tamén aquí un pouquiño de leite, vale? De coco. Esta vai toda, está medida, máis ou menos 150 mililitros. Aquí unha cousa sí que importante. Temos moitas veces empregamos, eu quero facer a receita que fixen no Tachebo e vou coller un pouco de leite de coco, vale, pois coller. Hai leite de coco con máis grasa, menos grasa. Todo eso é igual que a fariña, é dun arroz ou doutro arroz e tal. E todas estas cousas van ter unha cousa moi importante que nos van a poder desplazar as cantidades exactas, porque esta é ca miña fariña, vale? E que a túa fariña igual fai outra cousa, igual que a túa leite de coco. Polo tanto, o que vou a empregar eu é un truquiño que é máis ou menos como vai quedando esa masa, e por eso aquí teño auga de máis da que traería a receta original, porque sempre vou ter que ir mollando. Non precisamos unha masa demasiado espesa, vale? Así que, nós que temos isto aquí, xa, eses elementos máis ou menos, tal, collemos un pouco de cúrcuma nesto, directamente para darlle cor e darlle un pouquiño de sabor, así que máis ou menos como que iramos, botarlle. O que sí que quero que teña un cor bonito, polo tanto, que leve ben dela. Veña, para que quede así con esa, para que se diferencie ben da tal. Se levar un ovo da miña abuela, xa estaba con unha cor como se fora cúrcuma, tamén xo digo. Vale, e agora meto a fariña toda así dun golpe e meto tamén este almidón, vale, de millo.
que lle vai dar, aportar un pouco tamén de crocancia. Aquí é importante, porque a súa fariña de arroz debe ser un pouco mellor que a nosa, porque eu emprego, pero igual que no restaurante non me sai, Igual que o restaurante non me sai. Veña, poñemos por aquí. Agora, ides ver que isto vai collendo unha textura como moi gomosa, moi de pasta, e directamente xa facemos un poquichiño de auga. Vale, eu como xa o fixen varias veces, máis ou menos vou sabendo como vai. Pero directamente é así, fácil. E imos encontrar agora o que vos dixen. A textura que eu creo que é a suficiente para que vos, despois, co repouso, porque esta masa de reposar todas, de feito todas as masas, inda que non leven lévedo, como este caso, todas teñen que levar un pouquichiño de repouso. Por qué? Porque a fariña tamén se hidrata, vale? Non deixa de ser, pois, algo moído que precisa de coller humidade. E vai collendo humidade tamén aos poucos. Por lo tanto, esa media horiña sempre a debe levar. Así que, eu que teño agora esta textura, xa sei que preciso de un pouquichiño máis de auga, vale? De feito, vamos despois poñer isto na neveira directamente e que siga refriando. Por qué? Porque buscamos algo crocante, Lidia, e cando cheque, canto máis frío este isto, incluso cun xeo tamén valería. Canto máis frío empreguemos, cando colla a tixola tamén face que encoira un pouco máis. Bueno, entonces, estamos a falar un pouco, dixechi, do gluten, da contaminación cruzada, que podría pasar... Que os síntomas son extradigestivos, que a maior parte da xente con celiaquía está sin diagnosticar, estímase que o 70-80% das persoas con celiaquía están sin diagnosticar xustamente porque non sempre hai unha sintomatoloxía moi evidente, non? Moitas veces simplemente vense carencias nutricionais na analítica de forma recurrente, claro, sí, que vai tal... osteoporose, quer decir, outras cousas que poden... Moitas veces, cando se diagnostica outra persoa na familia, pois xa se... vamos mirar, a ver se pasa... pode ser, non? Outras fariñas sen glute, aparte do arroz, pois temos, por exemplo, a fariña de millo é sen glute. Fariña de millo, por eso estamos falando aquí un poquinho. A de castaña, a de garabanzo, amendua, garabanzo, a de paínzo, millo miúdo, tamén sorgo, o tef. O tef pouco emprego eu, por exemplo. Despois, unha cousa, eso interesa, mas de tef fasme contar a min, porque non sei nin máis ou menos nin o que é. Vedes que está así a gotear? Vede que simplemente fai como un carreiriño, que evidentemente non é auga, que tal? Pois esta é a textura que eu quero. Se por algunha cousa, despois deste repouso, ainda non está así, ou está un pouco máis, porque como se está hidratando esa fariña, se vemos que está ainda máis gorda, metemos un pouco de auga, non pasaría nada. Así que vamos deixala por aí, isto meto por aquí, collo un pouquichiño de tal e vai para a neveira. Así que a de tef que é? Tamén é unha planta africana. Unha planta, non? En plan, que se fai? Que ten unha froita, a froita tostas ou algo tamén? Podes facer fariña igual que fas co coco, non? Chamaselle fariña de coco, pero non exactamente, non é un cereal, non? Igual que amendo, é un froito seco e fais unha fariña. Fariña de amendo, por exemplo. Ou da vela, claro, os froitos secos tamén valerían dentro desa dieta sen gluten. Sí, perfectamente. A fariña de trigo sarraceno, non sei se a comentei. Non a dixeche, pero sí tamén. A de avea podes empregar, pero ten que estar certificada sen glute, porque a avea naturalmente non leva glute, pero pode estar contaminada. Así que temos que mercar unha avea que poña que está exenta de glute. Vale, o sea, ollo con eso, déxame poñer eso e fala con eles, porque é importante o das certificacións, Sí, é moi importante. Ao final, trigo sarraceno moitas veces non me xera confusión, porque parece trigo, non, pero trigo sarraceno non é un cereal, é un pseudocereal. Pseudocereal. O sea, o trigo non se pode comer, o trigo sí que leva glute, pero o trigo sarraceno sí se pode, non leva glute. Vale, pois eso é maravilla xa tamén para tal. Vale, xa sabemos un pouco máis. Agora que imos facer? O principal de todo isto xa vos dixen que era que faga repouso. É verdad que temos que tal. Se me queres ir, vou facer unha cousa. Vou coller eu un pouquichiño de aceite, un pouquichiño de soia, aceite de sésamo, por certo, un pouquichiño deste vinagre, vale? E vai levar tamén un pouco de xenxibre, estes chiles, esta lima, isto. Isto é o que vai levar a nosa salsa. Así que se me podes ir pelando un pouco nos lagostines, home, claro, algo habrá que facer. Xa veo, por que vamos facer agora? É unha cousa moi interesante que eles tamén fan, vale? Que vou coller, a máis como sei que non che gusta nada o tema de rayar con este miúdo, vou facer eu a seguinte historia, vale? Collemos así e así. Isto fano moitísimo. De feito, cando vas os garitos seus e tal, as súas historias, teñen directamente, vou facer así un cachiño, teñen directamente as salsas nas mesas. É dicir, tú chegas ao restaurante e teñen como 4 ou 5... Como aquí a mayonesa ou ketchup, non? Bien, pois mira, sí, tal cual, porque parece que son moi estranos, non, que pasa que claro, como estes, como fan todo máis ou menos caseiro, están en cunquiños como estes. E falo en serio, en cunquiños como estes encontrei moitos, un pouco máis pequenos, vale? E teñen unha con allo, con xenxibre igual, mariñado. Outra cos chiles e con soia e tal. Outra con a salsiña de peixe, e teñen 5, 6 salsiñas,
e vanche dicindo que esta é máis power, que ten un pouco máis de picante, algunha historia, ou que sei, 1000 historias así, e van falando, e van facendo, e ti despois vas mollando como che dé a gana no remexido. Eso aquí por seguridade alimentaria non se podería facer. Non estarían así xa. non Claro. se pode. Bueno, pois eu vouche dicir unha cousa, mira, collín, parece que me quixen cortar un pouco, espera, que foi co relador que teño abaixo, Espera un segundo. Teño o relador, é un corteciño de nada que non é nada, pero con este apurei, metinlle aí o dedo, o mioliño, e mira como fixen. Claro, collemos un papeliño aquí e tiramos millas, xa verás. Así, se non mandoche a ti facer, xa ves, a fago así. E se non facemos a fillos de sangue. Ou filloas de sangre, non corte listo, viña, xa está. Eso queda aí, é un bilisquiño de nada. Estamos a falar un pouco desas salsas, que son importantes, non, o seguinte, sobre todo para dar sabor, que moitas veces falamos de tal, para non repetir. Un día eu pos unha, outro día pos outra, listo. Ou que? E demais sempre, allo e xenxibre, eso moito botan, Vale, vou facer isto aquí para deixar todo xa arreglado. Mira, non sangra, mira. Son un home, son un home. Isto calquer outro desmayábase. Calquer outro, xa estaba a punto de morrer. Eu, mira, con este feridazo que teño aquí e non me movo, nin me muto, nin subo. Había que verte parir. Non quero, non pasa nada. E máis vai ser complicado verme parir a min, Creo eu que vai ser complicado. Veña, esas cousas aí, así, collo este relador e fago un pouco de tal. Ti queres de salsas e logo ou non? Non especialmente, non son moi salseira. O sea, gústame comelas, pero non son moi de facelas ou de empregalas na casa. Pois a min encántame. De feito, eu son salsero máximo. De feito, salsero. E tamén de merenguiño, de historias desas, un pouco tamén. Pero sobre todo de darlle tal. Eu collo unha mayonesa caseira e boto yo que sexa. Por exemplo, que me teño un pouco de graxa de polo que me sobrou dun asado, boto un pouquiño. Que teño un pouco de sriracha ou algo tal, boto algo de soia, mel, un que sei, unha salsa picante que teña. A min encántame esa o que máis utilizo é a salsa de soia e o alioli, pero alioli o de verdade, non? O alioli feito, exactamente. Eso, meu colega Monti, papanel que flipades. O sea, bueno, o alioli meto yo calquer cousa. Vale, aquí un pouco de xenxibre. Ahora relamos tamén isto, facemos así, botamos un pouquichiño de allo e con esta mestura e un pouco de chisco de lima imos meter tamén esos chiles picadiños. Por que? Acordamos que xa falamos algunha vez deste tipo de comidas que teñen ese toque, que teñen bastante ácido do limón para que contrarrestar ese picante, é como facer unha mezcla completa. E ali, en Tailandia, Vietnam e todos estes sitios, teño que ir a Singapur tamén, o sea, faltame cousas por ver. Botan moitísimo desta historia e sempre tamén, como vos dixen antes, veña esa marmelada, veña de allo, como vos dixen antes, un pouquichiño de azúcar en todas estas elaboracións. Vale, nós por aquí facemos un pouco unha lavadiña, facemos o seguinte, collemos o chisco de zume, mirade, un pouco tamén así. Esta receita leva un monte de especias, Ti pensas que as especias caducan? Home, sí, todo caduca, pero duran moitísimo, pero caducan, ou 100%. É máis o tema de consumo preferente, o que non é que non deixen de ser aptas para o consumo porque sexan perigosas. Non, eso non, pero perden... Sino que perden, claro, aroma, eses aceites esenciais. Exactamente. Perden cor, vale. Sí que duran máis as que veñen enteiras que as que veñen moídas, non? Pero bueno, as que veñen moídas de 6 meses a 2 anos, máis ou menos, as que veñen enteiras de 2 a 4 anos. De 2 a 4, e as ervas secas, sí, as aromáticas secas, de 1 a 3 anos é o que duran. Pero que dicir que, si pasan desa data, non é que non sexan seguras para o seu consumo, non? Que ninguén se bote as mans á cabeza, non? Si despois mira o bote, ven aí unha data. Porque simplemente afecta estas propiedades organolépticas, non é unha cuestión de seguridade. Claro, ao final, é verdad, non che van facer dano, pero se ti colles unha especia que directamente é por as propiedades organolépticas, para que tenga unha boa recendo, para que nos dé un matiz totalmente diferente, despois telas ao sol, en contacto co aire todo o rato e non está no seu sitio, que lle pasa? Pois que vai perdendo toda a esencia. Despois, sí, non che vai sentar mal, pero tampouco vais a encontrar o pum. Falta de algo, sí, falta de a chicha, falta de un pouco os aceites esenciais do que está falando un pouco Lidia. Vale, mirade, aquí, chiliño, que che vai, isto moito botamos, Xa sabedes que na miña cociña tal, e vai ca semente, porque así o fan eles, ti non te das conta que a eles tamén botas... É porque despois o probo eu. Home, claro, igual Está probar. moi picante, teño que... Pa dentro que vai, mirade como vai iso. Estes pouquiños, ese xenxibre, ese allo, e agora a cousa é tan sinxela como o seguinte, o zumiño, mirade, ese ácido, vale?
todo para dentro. Isto tamén para dentro, que aquí que ten unha semente e queremos que todo este aí. E agora, moito cuidado, co aceite de sésamo, que falamos máis dunha vez, aquí pouquichiño, mirade, eso sí, hoxe unha cullerada inteira porque vai levar ben de soia, pero aí xa non queremos máis. 3 ou 4 de soia, mirade. Isto xa nos di tamén que o sal non o vai precisar, esta salsa, un chisquiño máis. Vamos por aquí e un pouco de vinagre de arroz. O escoita, se que tes un vinagre de mazá, de sidra, de viño branco, de viño tinto, do xerez, dame igual, bótao, non vai pasar nada. Que pasa? Que ten un chisco de 12, e sí que é verdad, 1,5. Veña, e sí que é verdad que poderíamos empregar vermú, que é unha cousa que nunca se fai e tal, e podes empregar perfectamente. E agora, que teño xa esta mezcla, acordadevos que vos dixen que isto ímolo a presentar en outra, agora que lle temos que botar? Pois 4 ou 5 culleradas desta auga, vale, con azucre para contrarrestar. A partir de aí, probamos un chisquiño, de feito vouche dicir que aprobes. Vale? E vasme dicir a ti como empeza a ir. Sí que é certo que isto se o tes feito noutro momento, vale? Se o tes feito noutro momento, vai coller todo ese picante. Por agora non ten nada. Simplemente así, para que podas probar e podas nos dicir agora como está xa. Se nos pasei de azúcar, xa ten sabor, Está compensado. Está compensado. Pero está picantiño. A min gústame, Vale, pero pois imagínate se deixas as sementes agora un ratiño máis. Xa ten toque. Vale, nós aquí, eso vamos poñer por aquí, sen problema, ningún. Ora temos isto, e vou empregar unha cousa que non temos moito afeito a consumir, non deixa de ser outra clase de chile, pero moitas veces hoxe era como unha clase, dixen, hoxe vou meter ben de cousas para que... Sashimi togarashi. Chiles, vale? Chiles coreanos, chiles tal. E ten tamén un pouco de laranxa deshidratada a codia, un pouco de canela, allo, e despois, digos en serio, semente de sésamo tostado e 4 ou 5 historias máis, todo ben empoado para que teña un saborazo, ten un toque picante, pero sen pasarnos. Así que encántame. Metemos isto por aquí, non me vou pasar, todo eso para dentro, acordádevos, collo un pouquichiño desta soia tamén, imos facer unha pequena mariñada. Non empregamos sal polo de agora, solliña por aquí, 1,5, perfecto. Isto xa non vamos a empregar máis. E agora o que fago é, como a case sempre, un chisquiño do noso aceite. Podería empregar tamén, non me quero pasar co aceite de sésamo hoxe. Así que, deixamos isto por aquí, remexendo un chisquiño, e o que facemos é esperar a ese repouso que lle poden quedar 20 minutiños a esa masa. Isto tamén vai collendo ese sabor, e volvemos nun chisquilichasqui montando todo que é a cousa máis sinxela do mundo. Veña. Tarere, tare, tare. Que? Como ves? Como ves? Como ule todo iso? A mí encanta. Que auténtica maravilla, Si ou que? A cociña sen os olores non iba a ningunha parte, Non iba a ningunha parte. Mira eu aquí, uns alliños tenros, vale? Para que estén así, dun acompañamento brutal que lle fan a eso, así medio crocantes, medio tal, que se poden pasar perfectamente tamén na nosa tixola. E mira o que teño por aquí. A salsiña feita, vale? Botámola por aquí un pouco estrontada. Temos os broteciños, temos tamén que pasamos pola mandolina eses rabiños. E temos, por suposto, os nosos lagostinos xa mariñados. Está facendo a nosa amiga Lidia como unha ensaladiña de que? De esa menta que dixen hortelá e menta esta, un pouco de alfábega, collendo tal, porque eu despois o que vou facer é o seguinte. Mirade, aquí, lume. Isto tamén xa teño medio quente, vou non apagar porque ven para aquí agora mesmo. O que fago é directamente botar estes lagostinos, onde? No wok. Pa dentro. Veña, con todo ese aceitiño que tiñan un pouquichiño aí metidos, con outro pouco que ten dese sashimi togarashi e tal, pouco levan, porque despois imos acabar de facelos xusto en riba da nosa crepe, do noso banxeo. Así que, isto, mirade, un pouquichiño de nada, toqueteámoslo por aí, que vaya collendo esa cor. Non levan sal, porque levan soia, que iso é importante. E despois, tamén porque aquí hai que compensar un pouco. Claro, pois se lle metes un pouco desa menta, non che irá todo no padal. Para. Ten menta, verdad, ten brotes e tal. Pero que isto é forte, é potente, salsa potente. Entón, precisas de tamén complementos potentes para tal. Eso non me digas que non, pero despois, con un pouco de tomate e unha leituga tamén é increíble como fai unha ensaladinha. Sí, como cambia sabor. Eso, eu sei que che gusta a ti. Mirade, isto prácticamente aí en cru simplemente era unha batida a lume rápido e temos os feitos tamén. Fora. Metemos isto, lume, e mirad o que facemos aquí. Estos por aquí, isto sí que hai que bulir,
cando vexo, a min encántame cando vexo as cociñas orientais e tal, cando empezan a facer todos así como... O barullo. O barullo e o orde que ten. Bueno, o orde que ten é brutal. O orde que ten é brutal. Déxame limpar un pouco esta lingua, simplemente un pouco de auga, perfectamente, para botar aquí e limpar isto. Así, e agora, con isto quente, un chisco de aceite. Mirade, isto case, se temos un pouco de touciño tamén valería, De feito, se esta foran así como de cocho, valdría perfectamente. Unha pequena servilletiña, así, papel de cociña, cuidado aí, para facer o seguinte, igual que unha filloa, pero mirade como se vai traballar esta masa, importante. Veño para aquí e pa dentro todo. Mirade como vai facer rapidamente esos olliños, mira, aí che vai. E agora, o que fan eles é directamente lume forte. Mirade, non pasamos outra cousa, mira como empeza a facer esos ollos, esa cor, e o que fan eles é isto, montar aquí, porque isto vai levar unha parte só. Hai dúas partes de emplatalo, hai xente que lle dá a volta para que quede crocante polos dous lados, pero eu prefiro que se vaya facendo e outra xente mete toda a zaragallada na tixola e por riba a masa. Nós, agora, empezamos a montar cos nosos sabores, cos nosos toppings, mirade. E último de todo, esas ervas xunto con estes tres brotes, todo eso iba aí ao final de todo. Pero aquí, isto así, mira, colles unha culleriña, vale? E vas colocando, como che vai a gustar a ti, eso para aí. Ese para aí, que se van collendo calorciño. Mirade como vai a cousa, Así, así, que pintaza. Que pintaza, Home logo. Escoita, isto moitas veces que non facemos e con calquer cousa, mira, con unha centola. O próximo día non fan o auténtico chili crab, eles teñen uns cangrexos, de verdade, que son malísimos. E o que lle botan é un montón de picante para que se saiban ben. Mirade isto que é importante. Compañeiros, aquí, como se vai levantando esta masa, como queda moi transparente, como se ve tal, e como se sigue facendo por aí. Aquí agora, o que vos dicía antes, que teño un pouco de tal, acordádevos que teño unha salsiña espectacular, vale, no que podo ir mollando xa tamén aquí, para ir hidratando un pouquichiño, para darlle un pouco de cor, hai xente que fai esta cousa aquí tal cual, pouca, porque despois cada un vai meter aí, e agora, nese calorciño, este e este, vou nos deixar, pero estas erviñas que me puxo aquí, mira como ya vamos metendo. Por qué? Porque tamén van sacando un pouco con ese calorciño a historia. Así que nós xa vedes, chimpamos aquí un pouquichiño, esperamos a que esas codias de por fora, esto, mira, que se empezan a levantar, que queden super crocantes, xa vedes despois como tal, como empezan a facer o pelexo, mirade ese colorciño que teñen por aí, maravilloso, e nada, 2 minutos máis, porque isto en 5 debería estar, 3 xa os leva, e nun chisquilichasqui montamos con máis cor, con eses naviños, con esas historias, un pouco máis de salsa, e a papar! Hoxe cociñamos crepes vietnamitas. Comezamos facendo a masa das nosas crepes. Nun cunco engadimos un ovo, sal, leite de coco, cúrcuma, fariña de arroz, almidón de millo e auga, mesturando ata conseguir unha masa homoxénea, tapando con filme para deixar a neveira uns 40 minutos. Imos facer a salsa. Nun cunco botamos xenxibre e o allo relado, zume de lima, chile vermello, aceite de sésamo, salsa de soia, vinagre de arroz e o azucre moreno disolto nun chisco de auga, mesturando o conxunto ata conseguir a textura desexada. Agora limpamos os lagostinos e engadímoslle sashimi togarashi, salsa de soia, un chisco de aceite e deixamos mariñar uns minutos para logo saltear nun wok un par de minutos máis. Chega o momento de facer as crepes nunha tixola a lume forte, para engadirlle todos os ingredientes, allos tenros, lagostinos, follas de alfábega, menta e coandro, xunto cos rabos laminados e os brotes de soia, é dicir, unha chea de cores para comezar a papar. Pero, Lidia! Eu non podía esperar, Pero ti que fas? Ui, moito chile lle botas, probando xa. Ti vas flipar. Vas poñer unhos olliños con ese picante. Mirade como vai a historia, Lidia xa está probando. Unha codia perfecta, un pasteliño chisporroteante, unha filloa vietnamita. Neste caso, collimos os lagostinos, un pouco de rabiño, moita erva, moita aromática e unha salsiña espectacular para facer algo crocante e que sexa mítico do Estache Bo. Aburiño!